Vendo estas imaxes, as consecuencias deste accidente poderían ter sido moito peores. Aconteceu en Vilanova, na estrada PO549, o seu paso pola parroquia de Caleiro, á altura dun coñecido bar. Un mozo resultou ferido ao saírse da vía co vehículo no que circulaba en dirección a Vila García. Bateu contra dous coches que estaban estacionados e varios colectores do lixo. Bum, pero tremendo, ademais. Deixei o perigo, algún accidente houve ou algo. Salín... Encontréme co pastel este. Julio estaba tomando algo no bar cando se produciu o accidente. O seu coche foi o que saiu peor parado desta colisión. O sinistro non o pillou dentro do vehículo polos pelos, xa que había tan só uns minutos que aparcara para irle lo xornal. Eu estaba aquí estacionado, onde estaba a bola de Vila, ahora, e bum, salimos, coño, hostia, hubo un accidente aí fora. Salimos todos, e o que ves, non... Levou o meu os contenedores e pegou yo aquel de diante tamén, sí. A Garda Civil se investiga as causas do accidente. O que se sospeita é que o mozo puido ter quedado dormido volante ou sufrir algún mareo. As testemunhas indican que a velocidade a que circulaba era correcta. A tal lugar dos feitos desplazaronse efectivos sanitarios que acabaron trasladando a víctima ato Hospital do Salnés. Tamén foron mobilizados efectivos da Policía Local, Protección Civil, a Garda Civil e os bombeiros do Salnés. Tamén interviron os servizos de mantemento da estrada para despexar a calzada dos restos do sinistro. Este, ademais, non foi o único accidente registrado en Vilanova nesta xornada. Pouco despois, pero en Vista Real, tivo lugar outro sinistro no que se viron implicados tres vehículos. Neste caso, tamén se registrou un ferido con pronóstico reservado que tamén acabou sendo trasladado ao Hospital do Salnés.